A directora xeral de Formación Profesional, Eugenia Pérez, acompañou hoxe a autoridades educativas de toda España nunha visita ao Centro Galego de Innovación Eduardo Barreiros. Trátase de representantes de comunidades como Cantabria, Castela Mancha ou Canarias, que están a participar no Congreso e Feira Educativa FP Innova 2026, que se celebra ata mañá na Cidade da Cultura de Galicia. Para ver pois o que estamos facendo aquí neste centro, como está converténdose este centro nun referente absoluto na innovación aplicada e na investigación, na formación profesional, pois nas áreas que aquí temos desenvoltas tamén dentro do emprendemento industrial, un referente que ven a sumarse pois a todo o desenvolvemento que a formación profesional no ámbito da innovación aplicada e na innovación metodolóxica está a desenvolver nestes últimos anos e que siga avanzando e que, pois mostra delo está na feira, neste momento onde hai 50 proxectos de innovación expostos. Durante o seu percorrido, os visitantes coñeceron de primeira man as modernas instalacións do centro, un espazo pioneiro que integra investigación aplicada, desenvolvemento tecnolóxico e emprendemento industrial.